Hola chicas! Nada, vou comezar aquí un vlog porque esta semana ven a miña familia a visitarme. Non van sair no vlog, sen dúbida, porque non creo que aparezan. Mais, pois iremos facer un pouco de turismo así por Irlanda. Entón, pois se vos apetece pois velo, compartir tamén a experiencia e así ensinar un pouco pois o que ven sendo Irlanda, claro. Aí teño a mochila xa feita, marcho agora para Dublín, que agora en Semana Santa pois puxeron vos desde Compostela a Dublín, e pois nada, aí xa fixen a cama, xa fixen para eles, aquí está, pois puxen un colchón para a miña irmá, e pois nada, para Dublín agora. Hola outra vez, chicas, aquí, efectivamente, o David Editor, que no principio a idea principal era facer pois un pequeno blog, así como fago sempre comentando un pouco pois tal, mais como efectivamente veo a miña familia de visita e tampouco quería estar moi pendente de gravar non sei que, decidín facer así planos máis básicos, máis sinxelos, por decirlo de alguma maneira, e despois pois o que vou facer é agora con vos pois facer así un pouco pois a comentada, non, dos días do que fixemos, de onde paramos, de pois as actividades que fixemos e así. E así puiden disfrutar efectivamente do tempo coa miña familia, que veu de visita e, pois efectivamente, o que menos me apetecía era estar pendente do móvil. Entón, agora, aquí sentado eu no meu sofá, pois efectivamente o que vou ir facendo é ensinando eses anacos de vídeo e pois facer un pouco a comentada de opinións, o que vos recomendo, o que non sei que, esas movidas. Así que, comezamos! Entón, o primeiro día, como xa vistes, deixei toda a miña habitación lista para cando chegáramos a casa, mais o meu pai, a miña nai e a miña irmá chegaban a Dublín ás 12 da noite. Entón, tiñamos que facer unha noite alá, que, por se vos interesa, quedamos neste hostal, que estaba moi ben, a verdade, pero que era, refírome, non era nada luxoso, eran unhas literas, mais como xa chegaban ás 12 e o único que íamos facer era dormir pola mañá marchar, pois nada, collemos esa así sinxelo, que ademais tiña habitacións para 4 persoas, entón pois nada, moi ben. De feito, se pasades algún día máis en Dublín, está tamén moi ben, porque a parte de abaixo, pois para pola noite ou que sexa, ten pois billar, ten ali, como que había moito ambiente, non sei se me explico. Entón, pois nada, dormimos alá e, efectivamente, xa pola mañá levantámonos cedo e fomos a almorzar a este bar de Tram, creo que se chamaba, miradelo agora no vídeo, efectivamente, unhas cuncas, cun café, eu pedi chocolate porque non bebo café, chicas, unhas cuncas, unhas galletas enormes, increíble, ademais era un bar absolutamente unha fantasía, verdade, porque era pois un tranvía que o remodelaron, engadironlle unha parte como toda de metal así, e ti estabas almorzando como se estiveses dentro dun tranvía. Entón era, a verdade que, increíble. Xa despois de almorzar, pois comezamos coa nosa visita pola cidade de Dublín, pois nada, sacando a foto turistada máxima nas letras de Dublín. Despois, xusto ao lado das letras de Dublín, está este pirulo que eu, chicas, busquei o que significaba e poñía que era como o símbolo da cidade de Dublín, mas non poñía tampouco moita explicación. Entón, pois nada, aí o tedes, perfecto. E despois sí que comezamos a andar máis e xa fomos, pois, ver a estatua de Molly Malone, que, pois, se vos interesa a súa historia e a movida que hai coa súa estatua, fixen un vídeo para as miñas outras redes sociais. E nada, pois despois xantamos por unha zona ali como máis comercial, onde, efectivamente, mirad este vídeo. Chicas, buscando para comer, mirade, efectivamente, aquí ao lado deste mercado que visitamos agora, este que ten así como souvenirs e así, mirade o que hai efectivamente na carta. A ver se vos lo podo ensinar. Ui, que enfoque. No. Octopus Galician Style. Mexo por min, chicas, non entendo nada. E xa despois pola tarde, pois vimos así algunha catedral, fixemos así un pouco máis de turismo, fomos ata este bar super famoso de Dublín, de Temple Bar, e tamén petiscamos por ali un pouco e despois xa collemos bus para vir para Cork. Xa no segundo día, pois despertamos máis ou menos cedo, aínda que ao final saímos da casa ás 12 da mañá, máis ou menos, ás 11:12, en fin, non? Para ver a universidade, para ver o English Market, un dos mercados máis famosos de aquí de cidade,
e despois comemos no Marina Market, unha comida riquísima, sempre que imos alá pedimos iso, entón pois nada, para que o probasen. Despois de xantar collemos tren para chegarnos a Cove, a última parada do Titanic antes pois de efectivamente rematar como rematou, todas sabedes a historia xa, non? E cando rematamos a visita de Cove, pasando pola catedral, polas famosas casas estas multicolor e tal, xa voltamos para casa porque o seguinte día ia ser moi intenso. Alugamos un coche para chegarnos ata un castelo que a miña familia lle gusta moito iso, sen ser nos nada diso, efectivamente. Un castelo que se chamaba The Rock of Cashel, a rocha de Cashel, basicamente. Despois da visita do castelo, que a verdade, chicas, pois tampouco ten moitísimo que ver, literalmente é un castelo en ruínas, que non sei se a entrada custa 8-9 euros. Se tampouco vos mala moito esas movidas, pois efectivamente é totalmente prescindible. Xa está, chicas, díxeno, xa está, non pasa nada. Fomos ata Kilkenny, pasamos polas súas rúas, fomos ata o seu castelo non sei que, así, tranquilamente, e despois, para rematar o día, pois achegámonos ata Waterford, unha das cidades con máis arte urbana de toda Irlanda, que efectivamente tamén fixen un vídeo sobre ela para as outras miñas redes sociais. Producción. Este sistema, efectivamente, estou totalmente dentro dele. Socorro! E nada, pois iso, temos un paseo polas súas rúas, para ver todos os murais, todos os grafitis, non sei que, no que efectivamente participou Lidia Cao, como xa vos explico nese vídeo que subín nas outras redes sociais. E nada, e ata aí o día, e despois, unha horiña e media, case dúas, pois, da volver para casa. Quinto día, voltamos coller o coche, esta vez para facer case 3 horas de viaxe para chegarnos a Galway, unha das cidades, diría eu, segunda, terceira cidade máis importante de Irlanda. Demos tamén un paseo polas súas rúas. Direi, chicas, que efectivamente as cidades de Irlanda eu non é por criticar nin nada, mais o que destaca de Irlanda efectivamente son as paisaxes, son pois estas vilas máis pequenas, non sei que, as cidades son exactamente todas iguais. De feito, despois de toda esta visita turística que fixemos non sei que, eu diría que estou moi contento con o meu destino de Erasmus porque Cork pareceme unha das mellores, sinceramente, máis bonita, máis cousas que ver así, máis preto, non sei que, perfecta, chicas. Totalmente contento coa miña decisión de Erasmus. E despois da visita de Galway, pois efectivamente collemos outra vez o coche para chegarnos ata os acantilados máis famosos de Irlanda, os Cliffs of Moher. Un ventarrazo, chicas, literalmente, a ver se atopo despois algún vídeo, porque estou comentando iso un pouco por enriba, e despois seleccionarei anacos e así. Arrastraba o vento, literalmente houve un momento que eu hai como escalóns, destes escalóns moi grandes no que te podes sentar, non sei que eu quedei así sentado e non podía moverme porque efectivamente o vento era tan forte que me levantaba, arrastrábame. Entón, pois, nada, unha experiencia increíble. Direi que efectivamente, por exemplo, Marta, que estes 2 días que collemos coche, pois efectivamente veu con nós, moitísima sorpresa, non sei que, porque efectivamente Marta de Valencia, entón estas paisaxes non as teñen, mais eu, por exemplo, que son de Cariño, onde estemos o Cabo Ortegal, viva Cariño! Algo que, como que estamos máis acostumadas a ver, sen quitarlle o mérito, que son un sitio absolutamente precioso, onde efectivamente tamén tomamos, despois do ventarrazo e da chuvia, que sentías na cara, como que che estaban a lanzar pedras á cara, que che facía dano, literalmente, íamos así. En fin, un cadro, unhas vistas increíbles, unha experiencia moi guai, e evidentemente non podíamos estar na Irlanda e non ir ver isto, entón xa aproveitamos que efectivamente pois alugamos o coche para ir velo. Chicas, movéseme todo plano, literalmente fun tocar así o que estou grabando e movín todo, non sei se se vai notar moita diferenza ou non no plano o que sexa, en fin, a vida xa. Entón, para continuar e case rematar, no último día pois erguémonos, pois iso, en Cork na miña casa tal, voltamos ao Marina Market porque os meus pais, toma ese masculino xenérico, o meu pai, a miña nai e a miña irmá gustoulles moito pois a comida da lá, non sei que, voltamos para ali, e despois pola tarde achegámonos ata St. Patrick's Hill, que é un mirador, o mirador máis famoso da cidade, basicamente, unha costa, chicas, así, que basicamente unha locura, hai que subir prácticamente arrastrándose, non tampouco tanto, mas sí, efectivamente, unha pedazo costa que te cagas, e
nada, sacamos ali unhas fotos tal, non sei que, e foi día relaxado porque despois de toda a semana intensa, pois, tocaba tamén, pois, un pouco de tranquilidade, non? E despois xa, o último día, pois nada, fixeron as bolsas, marchamos para a parada do bus, acompañei no seu ata Dublín, insistiron bastante en que fixera isto, a verdade, 7 horas en bus, traguei todo o día, e, pois nada, acompañenos ata o aeroporto, e todo ben. E nada, chicas, así foi, efectivamente, a nosa ruta turística desta semana, coa miña familia. Ai, quédame aquí na Irlanda un mes e medio para voltar para casa. Estou agora coas últimas tarefas da universidade e así. Entón, pois nada, toca aproveitar este mes e medio. De feito, van vir de visita tamén unhas amigas dentro de unhas semanas, que tamén gravarei vlog, supoño. E, pois nada, ata aquí foi a nosa visita turística, a ti, sí, efectivamente. Ata aquí foi a miña comentada tamén. Se tedes algunha dúbida de onde nos quedamos, exactamente os sitios nos que fomos, non sei que, pois efectivamente podesme preguntar, eu contesto sin ningún tipo de problema, nos pequenos comentarios de aquí abaixo, non? E, pois nada, vémonos no seguinte vídeo, que efectivamente será, creo, a visita das miñas amigas, que aí sí que gravarei máis, eu creo, como obvio así, máis como fago eu sempre, no lugar de facer isto, mas sí que xa expliquei que efectivamente queres estar con a miña familia e tal, e cos miñas amigas teño máis confianza como para estar grabando non sei que e non estar facendo esperar ao meu pai, a miña nai ou a miña irmá ou que sexa. Entón, pois nada, vémonos no seguinte vídeo, podedes suscribirvos por aquí, deixar un comentario e seguirme, pois, nas miñas outras redes sociais. Ale! Marta, ven aquí, ven, saúda, di chao. Di chao así. Chao.